Benvidos a este espazo da Fundación TI para o que contamos cos alumnos da nosa Escola de Imaxes son a súa realización. No tema de portada faremos da non revalorización das pensións e coñeceremos como afecta a medida aplicada polo Goberno Central a un pensionista medio lucense. Outros temas vémolos no sumario. Comezamos. A Plataforma pola Defensa da Zona Norte e Cidadanía e Saúde prepara unha serie de medidas para exixir a Xunta implantación inmediata das especialidades de hemodinámica, radioterapia e medicina nuclear no ULA. Advirten que levarán as protestas á rúa se non se poñen en marcha os servizos prometidos hai 2 anos. O Programa Medioambiental da Deputación Kilómetro Cero lanzará unha nova modalidade a partir de xaneiro, o Mueve Lugo, que ofrecerá rutas turísticas a carta por toda a provincia. O ente provincial asinou esta semana un convenio coa Asociación Provincial de Axencias de Viaxes Luguesas. A primeira semana do exercicio e a nutrición amosou aos lucenses os beneficios dun estilo de vida saudable. Centos de persoas desfrutaron na ponte do sabor do mar na montaña. A festa do Mexillón en Becerrea foi un ano máis todo un éxito de participación. En total repartíronse 2.000 kilos do molusco. Outro reclamo dos festivos foi a Mariña Luguesa. Estivemos na Feira de Artesanía e Antigüedades da Pontenova e no Mercado de Nadal de Ribadeo. A Deputación Provincial denuncia a perda de poder adquisitivo dos pensionistas lucenses. 40 millóns de euros entre o 2012 e o 2013 pola non revalorización das pensións. Lugo, onde un terzo da poboación está xubilada, é unha das provincias coa pensión media máis baixa de Galicia, 622 euros. Coñecemos o caso dun matrimonio de pensionistas que nos conta como sopesan a mingua do poder adquisitivo nos últimos anos por estes recortes. Lita e Pepe son pensionistas veciños dunha pequena parroquia de Guitiriz. Fan números para vivir cunha pensión media. Con moito sacrificio e as cousas se pasase, claro. Porque non queda outro remedio. Se vas a comer 2 días chuletas ou 3, pois terás que comer un. E tú vas a compre, tens que mirar, tens que ir mirando o máis económico. Esta situación vese agravada coa decisión do Goberno de só subir un 1% as pensións, cando o IPC chegou en novembro ao 2,9. É dicir, os pensionistas perden un 1,9%. Que non sobe nada, porque non lo quita por outro lado. Pero o que máis enfada a moitos destes pensionistas é ter que pagar as medicinas. No caso de Lita, toma 3 pastillas diarias, o que supón un gasto mensual que antes non tiña. Cada vez que vou, menos de 6 e pico, 7 euros non pago. E son medicinas que as necesito, a diario. Pepe e Lita levan 21 anos vivindo en Guitiriz, xa que unha parte da súa vida pasaron en Bilbao, onde Pepe traballaba nunha gran empresa. Comentan a perda adquisitiva polos recortes. Que cada ano que perdo na pensión, igual un 7 ou 8 ou máis, porque o coche descontan por todos lados. A vida que sube. Precisamente, a Xunta de Goberno da Deputación denunciou que os pensionistas lucenses perden 40 millóns de euros co recortes do Partido Popular, 20 millóns no 2012 e 20 no 2013 pola non revalorización das pensións, o que hai que sumar, segundo o ente provincial, o pago dos medicamentos. Por iso, a próxima semana haberá movilizacións dos máis maiores en distintas cidades do país, unha idea que tampouco descartan Lita e Pepe. Que aquí nos temos que movilizarnos a facer algo, porque isto non hai que nos soporte. Así, non poden abusar de nosotros. É unha mensaxe clara a Rajoy. Que se poña el no sitio noso, que lle dean a pensión dun jubilado, a ver que fai. En unha semana na que a sanidade esteou protagonizada polo paro das ambulancias, outro asunto que preocupa en Lugo é a carencia de especialidades no ULA. A Plataforma pola Defensa da Zona Norte, Cidadanía Saúde, iniciará movilizacións este mes para exixir a Xunta que dote o hospital dos prometidos servizos de hemodinámica, radioterapia e medicina nuclear. Fan un chamamento a todos os lucenses para que inunden os correos electrónicos da Consellería solicitando a súa inmediata implantación.
O colectivo conta co respaldo da Diputación que aprobou o pasado mes de marzo unha moción na que se instaba o Goberno galego a posta en marcha destes servizos. A día de hoxe, os lucenses seguen sen contar cos servizos de hemodinámica, radioterapia e medicina nuclear no Lucus Augusti. Uns servizos que consideran moi necesarios. Un necesario, por suposto. É como, por exemplo, radioterapia esa sería moi importante. Eu digo porque eu tuve que facer radioterapia e ir a Coruña. Entonces, pois, era un problema gordo. A parte de que eu penso que é un servicio que lle sale moito máis caro. Sí, tiña que haber aquí tamén. Sí, pagamos os impostos igual que os máis, digo eu. As unidades están paralizadas por falta de equipamento, o que obriga a desplazarse os pacientes aos hospitais de A Coruña e Santiago. Como moitas cousas, como ir a Coruña, que tuve que ir con meu marido a facerlle cousas, están aquí os sitios cerrados. E tendo un hospital como temos agora, que é unha pena, non? A Plataforma pola Defensa da Zona Norte, Cidadanía e Saúde veñen exixindo a Sanidade a implantación destas especialidades comprometidas hai máis de 2 anos. Dixeron que íbamos ter os servizos. Realmente temos dereito a eles. Realmente temos-los pagados. Por que non los están retenendo? Por que non poñen a funcionar a hemodinámica, radioterapia e medicina nuclear? Porque non queren. Non hai voluntade. Entón, decimos que hai oscuros intereses dentro da Xunta de Galicia, dentro do Goberno galego, para que isto este funcionando aquí. Lembran que os de Lugo son os únicos galegos que carecen destas atencións e que, en algúns casos, como os enfermos do corazón que precisan de intervencións rápidas, desplazarse a outras provincias pode producirlles danos irreversibles, máis aínda se estas viaxes se fan en condicións inadecuadas. E os cidadanos de Lugo non teñen por que estar morrendo, ou non temos que ter o riesgo de morrer desplazándonos a Coruña ou a Santiago nunha ambulancia, a veces que non reúne os medios necesarios. É unha ambulancia, na maior parte dos casos, que non é medicalizada, na que só vai un ATS, na que a veces vai máis dun enfermo. Son temas delicados. A plataforma promoverá actuacións urxentes para as que piden a implicación de todos. Pedimos a todos os ciudadanos que realmente inunden o correo do señor Feijóo e da señora Rocío Mosquera e inunden o seu despacho de telegramas requirindolle estes servicios. De non recibir respostas, adverten que nas próximas semanas levarán as protestas á rúa con concentracións diante do complexo hospitalario. Cambiamos de tema. Rutas turísticas a carta son a principal novidade de Kilómetro Cero Mueve Lugo. Un convenio entre a Deputación e a Asociación Provincial das Ciencias de Viaxes co fin de promover a provincia de Lugo e traspasar fronteiras. Por primeira vez, este tipo de axencias colaborarán na comercialización das rutas de Kilómetro Cero. O ente provincial seguirá traballando nas oportunidades económicas que supón este proxecto para a provincia. Con este apretón de mans, Kilómetro Cero Mueve Lugo bota a andar un novo convenio entre a Deputación e a Asociación Provincial de Axencias de Viaxes co obxectivo de expandir Kilómetro Cero. Non se vai ir da casa porque vamos seguir vinculados a ese proxecto. Ten que sobrevivir máis alá da Diputación ou da presencia dos fondos europeos. Ese é o noso compromiso. Supervivencia e expansión deste proxecto fora de Lugo e mesmo por outros países, para o que a promoción e comercialización dende as axencias é importante. É poder chegar ao estranxeiro e a outras provincias, pois estamos moi contentos e moi orgullosos de poder participar. A parte da promoción da provincia, Kilómetro Cero xera oportunidades económicas con 1.370 postos de traballos directos e a participación de 250 empresas lucenses. E queremos, ademais, multiplicar as oportunidades económicas do Kilómetro Cero da MAU da Asociación Provincial das Axencias de Viaxe, que son colaboradores importantísimos e necesarios neste proxecto. Rutas a carta en galego, castelán e inglés, cuxos paquetes seguirá xestionando a Deputación e comercializándoos a través do ente e as axencias. No Centro de Artesanía e Deseño xa está todo disposto para recibir, no Nadal, os pequenos artesáns de Lugo. Este ano, o Centrad oferta 90 prazas en 3 cursos, nos que os escolares farán os seus propios adornos do Nadal. Haberá un taller de reciclaxe, outro de coroas e centros, e un terceiro dedicado á fabricación de moldes e pezas con diferentes materiais. Os cursos terán lugar en 2 quendas, do 26 ao 28 de decembro e do 2 ao 4 de xaneiro. O prazo de inscripción estará aberto ata o día 21 deste mes, no Central.
Alumnos da Escola de Imaxe e Son participaron na grabación e mestura do disco Cantos de Nadal con fins benéficos. Coas vendas do CD, que inclúe 10 composicións do músico lugués Eloi Caldeiro, mercaranse xoguetes para nenos en recursos da nosa provincia. É unha idea de Sons Galiza con motivo do seu 25 aniversario. Os estudantes participaron en todo o proceso de realización do disco, o que lles permite completar con prácticas reais a formación que reciben na EIS. A ONG Colores de Camerún organizou un concerto benéfico para arrecadar fondos destinados á construcción dun centro de saúde nese país. A cita será este sábado ás 10:30 da noite na Sala Castelao, en Lugo. O prezo da entrada é de 5 euros. No concerto actuarán os grupos De Peixes e Siempre Fiel. Xunto a UNICEF e Egeire, Colores de Camerún tamén abriu unha tenda de Nadal no Centro Comercial As Termas, para recadar fondos dirixidos aos seus proxectos humanitarios. E máis iniciativas solitarias nestas datas, os bombeiros de Barreiros disputarán esta fin de semana un maratón de fútbol sala benéfico no Torques de Marzán, en Foz. O obxectivo é recadar alimentos para as familias con dificultades económicas dos 10 concellos nos que prestan servizo. O único requisito é acudir ao torneo cun lote de comida. O recadado entregarase aos servizos sociais municipais para a súa distribución. O maratón dará comenzo en bolos dous días ás 10 horas. Comerciantes da zona cederon xoguetes para que os bombeiros entreguen os nenos no Hospital da Costa e diferentes produtos que se sortearán na tarde do domingo. O custe das rifas é de 2 euros e a recadación tamén irá a mans dos servicios sociais municipais. Ademais, en Foz, os bombeiros de Barreiros realizarán un simulacro e amosarán os cidadáns aos seus equipos. Este sábado terá lugar a segunda das carreiras desta tempada do Corre con Nós. A proba desenvolverase no polígono industrial das Gándaras. A saída dos participantes será ás 4 da tarde, principiando pola categoría mini, cun percorrido de 500 metros. Rematará cos atletas adultos que darán dúas voltas ao circuito, duns 2,600 metros. A principal novidade da 13ª edición é a unificación das carreiras Lugo Monumental e a Nocturna, que se disputará o día 19 de xaneiro, baixo o nome Carreira Nocturna Monumental. As actividades físicas, charlas, degustación de produtos e revisións médicas foron actividades nas que os lucenses puderon participar de balde durante a primeira semana do exercicio e a nutrición que rematou este mesmo venres. Unha iniciativa do Concello, a Deputación e a Asociación Provincial de Ximnasios de Lugo. Controis médicos. Acabo de mirarme el oxígeno en sangre y muy bien. Deporte e unha dieta equilibrada é a combinación perfecta para unha vida saudable. Por riba dos 60, unos 60% son hidratos de carbono. Deberíamos, como moito, un 15% de proteína e despois o resto en grasas saludables. Respecto á actividade física, a Organización Mundial da Saúde recomenda Como mínimo 4 días a semana facer algunha actividade física, sempre adaptada un pouco ás edades e ás circunstancias persoais de cada un. O ideal e recomendado sería que estuveran sempre asesorado por algún profesional que tuvera información e que lle dera os exercicios adecuados ás súas necesidades, ¿no? Hai exercicios adaptados para calquer tipo de condición física e o que pretendemos un pouco pois inculcar ese espírito na nosa población. Ademais de concienciar a poboación, a primeira semana do exercicio e a nutrición tenta apoiar a un sector económico con ampla representación en Lugo. En torno a 20 ximnasios que, bueno, pois entre todos suman un total aproximadamente de 200 persoas que están traballando neste sector. En colaboración coa Asociación Provincial de Ximnasios, pois tratamos de, ao mesmo tempo que enseñamos o que poden facer, pois tamén de aproveitar este tipo de actos para promocionar de alguma maneira tamén estas empresas que, como digo, son un foco de emprego importante. Penso tampouco e mi cabeza tampouco, lo que hago é inspirar e expirar. Tener un hábito, o sea, unha costumbre de poderse estar cuidando e de mejorar un poquito por dentro e por fuera. Así é, seguindo unhas pautas de exercicio e nutrición, melloraremos corpo e mente.
Precisamente para fomentar hábitos de alimentación saudables na montaña naceu a Festa de Exaltación do Mexillón en Becerreá. Na súa quinta edición seguiu a gozar de moi boa saúde, xa que volveu a atraer a centos de persoas de toda a comarca turistas que pasaron a ponte pola zona. En total repartironse 2.000 kilos do molusco, 1.000 deles foron a parar a degustación que tivo lugar no recinto multiusos da localidade. O vapor en escabeche, con fideuá ou en empanada. Destas e outras variadas formas, desfrutaron do mexillón esta ponte en Becerreá centos de persoas. Sí, é unha cosa curiosa, pero moi buena. Que na montaña llegue o mar, non? Así naceu esta festa, un día tomando un cocido. E por que non facemos a festa do mexillón en Becerreá? Estábamos comendo cocido, evidentemente, non? Entón, home, será de cocido, e digo, de cocido xa estamos ben. A cuestión é que estamos na montaña, cómese moita carne, hai moito bocio, produto do mar é bon po bocio, pois que mellor é tal. E xa van 5 anos desta cita que goza de moi boa saúde, xa que este sabor a mar na montaña atrae cada vez a máis xente dos arredores. De Cervantes, porque vivimos sempre, e nos gusta moito. E turistas que pasan eses días as súas vacacións na zona. Soy de Buenos Aires y, bueno, vengo con mi madre cada vez que puedo, con mi padre venido, que en paz descanse también, y estamos muy contentos. Vengo de Alicante y nunca había estado aquí en esta fiesta. Me encanta que hagan esto para el pueblo porque atrae a la gente. Y vengo de Barcelona porque tengo familia aquí, tengo casa y mi padre era de aquí y me gusta venir en estas fiestas y están todos muy buenos. Ambos estaban que ata era difícil decidirse con que especialidade quedarse. Todo estaba rico, cada un ten o seu punto de eso. Moi bon, sí. Moi buenos, tanto de salsa como de esto, a fruta esa ou verdura esa, como os outros, tan ricos, tan ricos. De todos os xeitos que había aí. Ainda que algún o tiña claro. A mí me han gustado más los que estaban en Santicón. A mí el mejillón, el que picaba más. Es con la salsa esta quizá, pero la empanada también está buenísima. Durante la cita repartieronse un total de 1.000 kilos de molusco. Esto que se inició fai unos años, que continúe por muchos más. Fai poco aquí tuvimos un agosto también, ahora tenemos esto, luego vamos a tener en carnaval esas filloas. E é unha forma, pois, eso, de que a xente se divirta e o pase ben e punto. Ademais de dar renda solta ao padar por tan só 4 euros, os asistentes levaron como recordo no prato a Ponte de Cruzul, un símbolo na localidade con máis de 200 anos de historia, que está á espera de obter a declaración de ben de interese cultural. E dun éxito de participación na montaña luguesa a outros na Mariña. Ribadeo adiantou o espírito navideño co seu mercado de Nadal polas rúas da localidade. E na Ponte Nova, a Feira de Artesanía e Antigüedades bateu récord de asistencia. Nos 3 días de feira pasaron pola localidade máis de 8.000 visitantes e a ocupación hostaleira foi do 100%. A Ponte Nova colgou o cartel de completo na ponte grazas a esta feira que mestura as pezas antigas con oficios tradicionais sen esquecer os produtos galegos, asturianos e castelás. Temos os hoteles e as a tope, están puxeron o cartel de que non hai habitación xa, pois estamos moi contentos. Son os oficios como este os que máis chamaron a atención dos visitantes, tamén esta nova forma de cortar xamón. O máis importante que ten este sistema, aparte de ser máis rico xamón, é que non se nos seca o xamón. Os bons prezos dos produtos animaron a moitos a adiantar as compras de Nadal. Preto da Ponte Nova, en Ribadeo, tamén se celebrou o tradicional mercado de Nadal de produtos artesáns. Unha cita xa consolidada na Ponte de Decembro. Como reclamo para que a xente veña a Ribadeo, para que disfrute do comercio, para que disfrute dos bares, dos restaurantes, etc. E que mellor pois, que ofrecer pois o mellor dos produtos de artesanía. Pezas feitas con coiro, cerámica, lá ou cunchas. Serven para dar a coñecer a labor dos artesáns da zona. A maneira, as feiras estas pois, son a maneira directa para poder expoñer as pezas para ver na súa totalidade pois as novedades, as cousas que se poden mercar para agasallar. Pero
Tamén para amosar materiais propios de outras culturas. Me he decantado un pouco máis por as cousas naturales, ¿no? lo que se llama la biojoyería. Entonces trabajo un poquito con semillas de outros países, he viajado a continente americano e he aprendido tamén allí outras formas de artesanía, ¿no? Pero non todo é mercar ou vender nesta feira. Tamén houbo tempo para que os máis pequenos aprendesen o oficio con obradoiros como este. O Círculo das Artes acolleu este luns o concerto do pianista Eduard Kunz e o Salón Filarmónico. Coa música destes últimos días deixamos hoxe. Disfruten da actuación. Ata vindeira semana, unha aperta.